O programa Falamos surdiu hai uns meses da colaboración do Concello de Pontevedra e a Universidade de Vigo, un proxecto destinado a persoas galegofalantes do campus pontevedrés e que trata de incrementar o emprego desta lingua entre o alumnado e de crear espazos de socialización. Os obxectivos son promover as relacións sociais en galego na mocidade universitaria, crear estes contextos para socializar en galego, reverter o proceso de ocultación social da lingua, que é unha cuestión moi importante, porque estamos detectando xa nos últimos anos que moitas persoas con lingua familiar en galego socializan en castelán por presión social. Este programa deuos un paso máis cara adiante. Ademais de levar a cabo diferentes campañas informativas no campus pontevedrés, este programa desenvolverá numerosas actividades entre o alumnado, dende un club de lectura, pasando por obradoiros de cociña e rematando con proxeccións de cinema. Un dos eventos máis innovadores será o proxecto de voluntariado lingüístico. E con que consiste? Bueno, en xuntar dúas persoas, unha que chamamos voluntario, que é unha persoa con unha fluidez en galego, que fala galego habitualmente, que ten unha soltura e un dominio da lingua e que considera a súa lingua de uso, non necesariamente que é algo artificial, pode ser un neofalante, pode ser o que non importa, unha persoa que usa o galego de maneira cocial e unha persoa que chamamos aprendente que desexa mellorar o seu galego, mobilizalo, ás veces non só non melloralo, senón mobilizalo, é dicir, experimentar, digamos, o seu día a día con a lingua galega. O que se trata de que se reúnan unha vez a semana é o que creemos que non digo ni mínimo ni máximo, o esperable, o que estaría unha vez a semana durante por lo menos 10 semanas, é dicir, eso, 2 meses e medio, máis ou menos, e que se reúnan unha hora, onde queiran, como consideren, e que, por suposto, que falen do que lles pede, non? Só faltaría, pero, eso sí, ten que ser o requisito que se fale, obviamente, a voluntario, que é a persoa que domina a lingua, e a outra persoa que vai empezando. Na actualidade, só un 18% do alumnado deste campus é galegofalante, fronte ao 64% que é monolingüe en castelán. Por iso, dende a Universidade de Vigo, dende o Concello, creen que hai un terreo moi interesante no que seguir traballando para conseguir fomentar o uso do galego entre os máis mozos.